O turismo segue medrando nas Rías Baixas. No mes de agosto chegou a unha ocupación do 91,11%, superando en 12 puntos os datos estimados para este mes. Hoxe podemos confirmar que obtivemos uns datos moitos máis altos do que esperábamos e mellores tamén que o ano pasado. Así, o propio sector traslada que estamos ante resultados históricos e, é certo, os mellores registrados ata o momento. De feito, e tendo como datos de referencia os do INE, que se recollen desde 1999, este é o mellor mes de agosto en Rías Baixas desde eses 18 anos. Estes resultados sitúan as Rías Baixas como a cuarta zona turística con maior auxe de España, detrás do Pirineo Vasco, do Val de Arán e de Forteventura. Pontevedra convértese deste xeito na provincia galega máis atractiva, Xa que recibimos ao 40% dos visitantes que elixen Galicia como destino. Este é un dato moi relevante, non? Así que balance totalmente positivo, acadar en agosto 2 puntos por riba que o mesmo mes do verán pasado, que foi xa excelente, pois é realmente unha moi boa noticia para a nosa provincia. Por comarcas, o Salnés contou cunha ocupación media do 95,12%. 7 puntos máis que o pasado ano, cando a ocupación acadou o 88%. Neste caso, cabe destacar que nos hotéis de 4 estrelas da comarca a ocupación acadou o 100%. No caso de Sanxenxo, a ocupación superou o 92%, 4 puntos por riba que o registrado en agosto de 2016, e no caso do Grove a ocupación foi do 90% e o sector adianta que espera para setembro superar o 85%. O turismo rural incrementouse en 10 puntos máis do estimado, chegando ao 85,65% e situándose así no top 10 a nivel nacional. En canto ao turismo que aterrou no mes de agosto na provincia, o 36% foi internacional e chegado principalmente de Portugal, Francia, Reino Unido e Italia. Dende a hostelería agardan un mes de setembro moi bo. Portais de internet dan xa un 83% de ocupación para este mes nas Rías Baixas.